Ola, hoxe estamos aquí no Museo de Pontevedra rodeados de arte con Xoán Forneas, que vimos coñecer un pouco máis o detalle, que ademais de actor, tamén agora máis recentemente eres cantante. Hai pouco que lanzaches ese proxecto musical. En que momento decides dar ese paso? Pois, digamos que a decisión tomei o pasado ano, no 25. Eu, son músico, penso, dende que nacín, teño esa inquedanza e esas ganas de expresarme a través da música, pero a vida foi me levando máis, quizás dándome máis visibilidade no campo da actuación, ainda que a fun combinando tamén coa música en certas funcións de teatro, en certos arranxos para certas obras de compañeiras e compañeros. Levaba tempo querendo facelo e a decisión tomeina a primeiros do ano pasado, cando empecé a compoñer Ferido, e dixen, creo que esta canción é a canción que me representa neste momento, que quero sair ao mundo, digamos, presentándome como artista musical tamén. E houve así algo máis concreto que te levase a decir, é agora, é o momento? Pois, dende logo Ferido parte dunha situación personal de desamor, a composición nace de aí, elexín ese momento porque o sentín así. Moitas veces neste traballo tes que seguir os teus impulsos, é un risco que tes que correr, polo agora está saindo francamente ben, estou moi contento, pero tamén era unha maneira de expoñerme, ao mellor podía salir non tan ben. Entón, foi nun momento no que pensei máis no que me apetecía fazer a min como artista que no que podería repercutir no meu día a día, digamos. E como foi ese proceso de composición e tamén de grabación de Ferido? Non sei se estabas moi afeito. Pois xa tiña máis temas compostos, están por aí na recámara, pero Ferido quizás foi o que foi collendo como máis forza nese momento. E o proceso de composición, eu empecé na miña casa, escribindo a letra, ainda outro día topei no móvil unha nota de voz como as primeiras melodías da canción. Foi así, unha melodía que me viña á cabeza, sobre todo a do estribillo, e despois vas como tratando de expresarte, escribir cousas que sempre digo máis ou menos reais, ou seja, non todo que eu tamén o que veño aprendendo do mundo do cine, da interpretación, é que non necesitas como expoñerte, abrirte en canal con vivencias persoais, porque ao final do que se trata é como ir a unha historia concreta coa que poidas empatizar ti, lóxicamente, que che toque de alguna forma e que poida chegar aos ointes ou a xente que escoita de alguna forma. E a aposta que fas por cantar en galego, pensas que che pecha portas? Non o creo. Podería ser que sí, non o sei, pero tamén por unha cousa de que penso que dende Galiza tamén ás veces a sensación é que a pesar de que fíxate, estamos aquí, non sei se pode dicir isto, estamos, van a ser os premios Feroz, non? Está genial que veñan a facerse aquí, non? Pero moitas veces, visto dende fora, é como que, estamos aquí, non? Os galegos un pouco apartados, que bonita Galicia, non sei que, hai como, quizáis, certa condescendencia do meu punto de vista cultural, non? Lóxicamente, vivimos nunha sociedade galega todavía que é mártir, como diría Castelao, dun fenómeno de diglosia, onde o castelán sigue imperando por riba do galego e a nosa lingua, a nosa cultura está en perigo de extinción, francamente. Hai estudos que algunha vez lín, non sei exactamente cando, pero como que é probable que dentro duns cantos anos a lingua vaya desaparecendo. E iso é ben triste. Entón penso que os artistas de hoxendía temos a misión e o compromiso de que a lingua e o idioma siga vivo e que quede aí, de alguma forma, e que o gallá xa máis chegue a ocurrir iso, non? Pero é un momento no que estamos, entón, é un acto político tamén, dicir, é a lingua que falo na miña casa, o meu idioma, é igual que os demais, non mellor nin peor, pero é un idioma. E ves a situación da música en galego mellor agora que hai uns anos? Eu penso que sí, porque estás facendo, quero dicir, sempre se fixo música maravillosa aquí, pero de un tempo a esta parte sí que hai como un fenómeno cultural máis forte, quizáis, porque as novas xeracións estánse achegando a música galega ou tradicional dunha maneira
incrível. Eu dende hai anos tamén vivo fora polo meu traballo e cada vez que veño foime sorprendendo máis cando viña a pasar temporadas aquí como ese movimento cultural, musical foi collendo cada vez máis forza e tamén penso que ten que ver con que hai sempre houve, non? Pero grandes artistas que deron o paso de levar o galego por estandarte e facer a música pois, no noso idioma grande, unha música grande e ben importante, sí. E cales son as túas intencións na música? Pois agora mesmo explorar e sentirme libre de compartir os meus pensamentos, as miñas ralladuras e as músicas e as melodías que a mí me gustan coa xente que a escoita. Lóxicamente, pois, estou traballando nun EP para este ano. Creo que non será disco, pero tamén penso nese disco, non? A futuro. Entón, agora mesmo estou experimentando e probando, lanzando, sentíndome libre de facelo, disfrutando moito, verdade? Síntome moi realizado nese sentido. E as cancións dese EP vanse parecer a Ferido, que é a canción que lanzaches? Pode ser que hai algunha que sí, pero estou, ou seja, voume deixando levar, non? Ao final ti comezas compoñendo unha canción, estou traballando con os produtores musicais increíbles, director musical tamén que, bueno, pues que fan que o proxecto vaya collendo máis forza e crecendo. Entón, a min gustame todo tipo de xéneros e de músicas, entón vou a ir probando, experimentando, pero sí vai haber temas máis na liña de Ferido, digamos. En algúns programas xa actuaches en directo, presentaches esa canción en la que con estilos diferentes á versión original. Non sei se tes pensado dar un concerto? Pois hai varias datas aí que se están cerrando agora mesmo. Penso que pronto poderemos anunciar a primeira delas, que creo que podo dicir que vai ser neste primeiro semestre do ano. E polo que estamos traballando, estamos facendo, penso que vai ser algo bonito próximo para que a xente poda estar cerca. E coincidiu tamén ese lanzamento de Ferido da túa primeira canción ca publicación da segunda temporada de Respira, na que interpretas a Quique. Non sei se ensinaches aos teus compañeiros antes de lanzar a canción o tema. Pois algún compañeiro sí que lle fun ensinando, porque cando estaba rematando de rodar a segunda temporada foi cando empecé a compoñer Ferido, como quizáis un par de meses antes de rematar. Foron días de moito, bueno, de realización personal. Eu vía que a canción ia collendo forza e ia me gustando o que estaba facendo, e claro que a fun ensinando, deronme bo feedback e tamén me serviu para dicir, penso que isto pode sonar, sí. E sorprendeulles esa nova faceta túa? Creo que non, porque xa coñecían, non? Pero quizáis puidolle sorprender que, non sei, que era este paso, porque sí é verdade que foi un pouco discreto co tema de pronto facer o lanzamento, non? Levámonos así un pouco, non en segredo, pero agarrando como un momento de facelo e facelo ben, porque, pois, fomos anunciando pouco a pouco e non fun dicindo a xente, vou sacar música, pero sí, creo que foi un pouco unha sorpresa para algunha xente. É curioso porque tamén xusto coincidiu que ti testeaches como cantante e ao mesmo tempo víamos o debut de Pablo Alborán como actor. Non sei se falaches ou te gustaría facer algunha colaboración ou cantar con el en directo? A ver, para min Pablo é un mestre da música e do canto, non? Penso que tiven a oportunidade de, aparte de que xa coñecía como cantaba ou de escuitalo cantar nalgúns dos seus temas, tiven a oportunidade de verlo en directo e é moi bestia o que fai, non? Penso que hoxe en día, por un lado, temos todas estas ferramentas musicais que nos axudan pois a ter un son, digamos, perfecto, non? Pero Pablo non necesita diso, non? Para facer un directo, e é un mestre, entón, pois, que che digo, claro que me encantaría, porque o admiro moitísimo, non? Pero penso que xogamos en ligas distintas. Bueno, pero podería ser igual ou facer de teloneiro cando este en algún dos seus concertos da súa xira? Pois eu que sei, a ver, eu que sei, molaría moitísimo, pero
pero penso que non depende tampouco del, sabes, ten un equipo enorme e unha plataforma enorme digamos, en correspondencia pois co fenómeno musical que é. Todo apunta que vai haber unha nova temporada de Respira, non sei se nos podes contar algo. Ogalla que sí, todavía non sabemos, sei que a xente está agardando por esa noticia, nada desexaríamos máis que facelo, penso que Respira é unha serie que, aparte de que é moi entretida, pois toca certos temas sociais que nos repercuten a todos, como o tema da sanidade pública, o estado no que está nos nosos días, e é unha serie moi divertida de facer, entón desexando que Netflix se anime a facer outra tempada e por suposto que sigan contando comigo, claro. E que che gustaría que lle ocorrera a túa personaxe, a Quique? Bueno, penso que non o sei porque gústame sorprenderme, non? Esta segunda tempada, sen facer spoilers, rematou dunha forma un tanto complicada para el e non sei como se pode resolver a nivel guión. Sí, teño ideas, non? Penso que igual é o momento da redención do personaxe, porque evidentemente, a pesar de que é un tío hipercarismático e boa xente, que non ten que ver, pero quero dicir, hai un problema de fondo en canto ao consumo de drogas, non? Entón, pois creo que igual un momento de pausa e de darse conta do que lle está a pasar sería interesante. E hai así algunha outra serie ou algunha outra película na que te podamos ver próximamente? Pois agora estou rodando en Vigo precisamente unha serie que se chama Ágata e Lola e que pois, supoño que tamén estará disponible no A3 Player ao longo do ano, ou non sei se a van poñer en Antena 3, probablemente tamén. Pois con iso estou agora mesmo, máis coa faceta de músico. Pois moitísimas grazas, Xoán, estaremos pendentes de todos eses proxectos e agardamos que te vaya todo ben. Moitísimas grazas a vos, graciñas.